estalar. Vou estalar. Naide nos tasa, chouriciños nunha bota, copiños de ribeiro nin pulpiño de carnota. E a min o que me chifle unha boa grellada criolla cun bon pan. Oh, mire, oia, iso sana é. Marisco logo nin falamos, iso sana é. Un copiño del bariño, iso sana é. Pa min un peixiño da ulloas, iso sana é. Pura sana é. Arredemos, a ver se agogo. Son un labón, son un labón, arredemos, non teño fondo. Son un labón, son un labón, papo queixo bebo viño e tamén como xamón. Mamón, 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 mamón. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te queixes. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te deites. Vou. Tráeme ese boi que o papo con filloas, con viño de chantada que é mellor que o de Rioxa. Carneiro de moraña con chicharros e cebola cun bon pan. Oh, mire, oia, iso sana é. Marisco logo nin falamos, iso sana é. Un copiño de albariño, iso sana é. Pa min un queixiño da ulloas, iso sana é. Pura sana é. Arredemos, a ver se agogo. Son un labón, son un labón, arredemos, non teño fondo. Son un labón, papo queixo bebo viño e tamén como xamón. Mamón. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te queixes. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te deites. Vou. Un roscón. Eu quero un roscón que de postre está mellor que un pemento de padrón. Un roscón, eu quero un roscón que de postre está mellor que un pemento de padrón. Ei, eu vou estalar. Ei, non te queixes. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te deites. Vou. Eu vou estalar. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides a unha nova entrega, a última do ano, do voso programa favorito, o programa da dietista realista, aquí na Lobeira Today, Dietista Lobeirista. Benvida, Sandra, bo Nadal, dietista realista, a este teu programa na Lobeira. Hoxe veño del Rudolf, ves? Eu teño que botarlle, non quero abroncar a ninguén, pero eu agardaba máis audios por WhatsApp, máis audios por redes sociais, máis mensaxes, máis colaboración para este derradeiro programa, mesmo chamadas en directo o número que vimos pasando durante toda a semana en redes sociais, porque nós facemos as cousas para obter un resultado. Se non obtemos o resultado, non facemos as cousas. E cando alguén deixe de facer as cousas, alguén se botará as más a cabeza dicindo: oh, que mal, xa non volveron facer esas cousas que nos molaban tanto. Por algo será.
por algo será. Non pedimos cartos, non dicimos que temos un Patreon, non pedimos que nos paguedes os programas, non pedimos nada máis que estedes aí cando vos lo pedimos. Se vos pedimos que nos mandedes audios ou nos chamedes en directo, que menos que nos mandedes audios ou nos chamedes en directo, que non costa cartos, que hoxe por hoxe temos todos tarifa plana. Dito isto, de que imos Igual, falar? igual chama alguén, hoxe, A non ver, sei. a ver. Chamade. No, di Dieguito. Dieguito que a culpa é sempre do Vitrasa. No, é que estábamos descargando o teu audio, Dieguito. Xa cho digo eu por aquí, xa cho digo. Estábamos descargando o teu audio liadísimos, descargando os teus audios que nos mandache 10 ou 12. Que nos di? Había quen o facía e deixouno de facer e perdimos a costume. Xa, claro. Claro. Tedes o xefe moi enfadado. No. Chamade. Eu estou realmente indignado. Voume Indignado. mover un pouquiño para aquí para que se vexa o meu decorado navideño. Aí. Estou realmente indignado. A min tedesme hastiado. Menos mal que o ano acaba pronto. E que este é o último programa. Porque senón xa vos dicía que neste ano non fago máis programas. E máis, vou vos dicir. Neste ano 2023 non penso facer un programa máis. Aí o deixo. Do enfadado que estou por non recibir un triste audio. Un triste audio de hola Sandra, hola Fran, bo Nadal. Sabe? É que non pedíamos máis, Sandra? O listón estaba moi abaixo, de Dios. Igual era por iso. A próxima vez hai que pedir algo máis elaborado. Vamos pedir un Patreon, mínimo un Patreon. Sí. Que nos dé polo menos pa a cea de Nadal da Lobeira, sabes? Polo menos. Deberíamos. Que nin cea de Nadal temos. Non pillamos os manises. Que holding é este? Que non temos nin ponchusco de pan, joder. Ai, Dios mío. Bueno, en fin, dito isto, esta pitada inicial, decirvos que en canto atope o número, que o teño por aquí anotado, direivos o número o que podedes chamar. É que isto está todo moi preparadísimo. De nuestros Por aí, Espera, a ver. Collede o móvil. Collede o móvil porque podemos recibir chamadas en directo. É que en serio, é que podemos recibirlas. Moi en serio. A ver se furrula. Estás seguro? Merda, eu non teño a má. A ver, Non anotei. Teño a imaxe. Mírame aí a imaxe. Ai, por favor. Veña, vou facer de secretario. Veña, porfa. Esos 676 08 8371 676 08 8371 8371. Atrévete a chamar. 676 08 8371. Piticlin, piticlin. Dixo para a próxima. Dinos Dieguito que el tampouco e máis non se queixa, claro. Así mal vamos e despois indígnase. No, pero eu indígnome porque le vamos dando a murga ou non mandamos. É dicir, eu rechouchiei 3 veces o meu propio chío, en diferentes horarios. Sandra comentou nunha vez, eu rechouchiei o de Sandra. É dicir, en todos estaba o número posto. Aínda por riba, engadiulle Sandra un rollo para os vergoñentos para que mandaran un tema de, como se chama, de Curious Cat ou algo similar destes, no? Que che mandaran rollos anónimos e tal. Chegouche algún? Sí. Bueno, veña, pues algo vergoñento por aí, veña. Sí, a xente é tímida. En parte están a outra cousa, están... Pero se me chamades eu podo dicir, eu vou a preguntar o nome, podedes mentir. O único que vai ver o número son eu. Claro, só ou vai entrar poñer o voz audio así. e vos podedes poñer voz así. É máis, podemos, non sei, non podo facelo, pero podería, en algún caso, cando estou a máquina esta que teño aquí ao lado, podería incluso poñervos voz do estilo desta. Poñervos así a voz para que fliparades e tal. Pero non, pero por lo de agora non podo facelo. Pero coña, chamade, home, chamade. A ver, bueno. 676 08 8371. Sandra, de que imos falar hoxe? Porque hoxe traes unhas das presentacións que máis me vai molar do ano. A última do ano é a que máis me vai molar, non? Só hai menos no principio, porque sabes que non puiden. Entón, ao principio puxen algunha letra, pero moi pouca. Pouco para explicarme.
Pero logo só hai fotos, non te preocupes. Iso, o meu gozo nun pozo. Lanzamos xa a esa. Dalle. Veña. Aí a tedes. Mira se ve. A perception. Pesadelo alimentario. Antes do nada. Que ves? Entón, perigo, ollo cuidado, que isto non é apto para estómagos sensíveis. De feito, facendo casi muero de asco. Dieguito, voute expulsar do chat. Xa cho Deberías. digo, Estás facendo sangue. E non mandache un audio. Bueno, a ver, xa sabes, tiran máis. Vamos ter máis debuxos que é o que nos gusta, Fran. Di. Sí, debuxiños. Pois iso, hai cousas que dan un pouco de asquete, porque hai xente que come cousas moi raras e Sí, cuidado a xente que é aprensiva co tema das fotogarcías. Eu non vin as fotos, conste, que Sandra non mas ensinou. Desta volta non me pasou, o sea que me temo o peor. Pero lo peor. sacado que eu con poucas fotos me dá así asquito. E o que das cousas que máis asco me dan son estes ruidos. Non, este é de Fora de disso, son fotos tampouco, non teño problema. Entón, sabores, contanos. Bueno, pois esta é a típica foto que sae nos libros de texto dos sabores, que son amargo, ácido, umami, salado e doce. Porque hai un máis que o umami que moita xente todavía non o coñece. Xa fai tempo que está aí ese sabor. En realidad, isto é un mito, non é así. É unha mala interpretación dun manuscrito do psicólogo Hani, como se diga, que orixinou o mito no 1901. O umami é considerado como quinto sabor dende xa foi moitos anos e parece que todavía moitos libros de texto non o poñen. Aínda que é certo que existen zonas máis sensibles a algúns sabores que outras, a realidade é que as papilas gustativas detectan os sabores por igual en todas as zoas da lingua, ademais do padal e da gorxa. E puse unha foto casi sen letra, das papilas gustativas para que vexades que son moi chulas. Oi, sí, estou na disfrutando. Que umami. Deixa a foto, home. Lé ti. O umami, para a xente que non o sepa, está presente nos produtos que teñen o glutamato monosódico, que soará vos do tema da comida xaponesa. Saúde. Están alimentos como de forma natural, como tomate, o queixo parmesano, o cheddar, o emmental, o xamón curado, mariscos, peixes, as setas, a alga kombu, en carnes, etc. Ai, Jesús. Estou moi acatarrado. Está todo, Dios, fatal. Claro, cando estás acatarrado non sabe igual a comida. No, a mellor estou de mala leche tamén, estou un poquinho de mala fusca por iso, Tamén porque levo toda a semana, sabes, que non nin sequera dormín ben estes días. Pois é por iso, porque non dormiches ben. O sabor é o que suma o gusto, o aroma, a sensación somatosensoriais. Que son as sensacións somatosensoriais? Vale, sí, eso, iba a preguntar, que é somatosensoriais? Poden ser táctiles, térmicas, químicas, lense fatal. E aportan información sobre a consistencia, a temperatura, a sequedade, a astrinxencia, se algo astrinxente, se doe, por exemplo, se é picante, se refresca, se ten sabor metálico, etc. Entón, pois xa vedes, é unha mezcla do gusto, do sabor, da palatabilidade e da aceptabilidade da comida, que depende de un mogollón de factores. Si, umami moi galego. Dinos o Dieguito que moi galego, umami. Toca gaita. Umami. O sabor salgado e umami tenden a potenciar o sabor doce, a equilibrar o amargo, por exemplo, no melón con xamón. Non sei se vos gusta por aí. A min sábeme. É que a min hai moi pouca cousa que me sepa. Claro, iso. Penso que hoxe do que vas sacar vai haber pouco que non mezclara xa. Ui, pois a ver. O sabor doce equilibra o amargo e o ácido, como o azúcar que se lle bota ao mollo do tomate para facelo.
equilibrar un pouco. Quen do chat non lle bota azúcar á salsa de tomate? Porque eu bótollo, A Unha caseira, xeriña, non? eu a caseira, a que fago na casa. A que fas ti. Bueno, Claro, vale. boto os o A sea, outra sale, vale, por si. escalfo os tomates para quitarlles a pele, toda a pesca, para que quede ben integradiño todo, pero sempre lle boto un aquel, como se botara sal, pero con azucre, sabes? Tampouco boto unha cullerada de azucre, pero Sí. un pitisco de azucre sempre lle boto para matar un pouquiño a acidez. O Dieguito non toma tomate, así que non lle gusta o umami. Ai, Dieguito, de verdad. Dieguito non. É que estás pedindo a berros que te botemos do chat. Mira que eres o Non, único non. que está escribindo Dieguito, polo o único que está falando aí, pobre Deixa, é o fan number one. Sí, Dieguito, in love con Dieguito no dietista lobeirista, sí, sí. Sempre. O sabor ácido potencia os alimentos salgados. In love con Dieguito, aínda que non mandara audio. Imagínate o que te quereríamos se tivera mandado audio ou chamaras. Imagínate. Ainda podes chamar, Dieguito. Podes facelo ben. Claro, chama, Pero Dieguito. bueno. O sabor ácido potencia os alimentos salgados, equilibra o picante, o doce e o amargo, por exemplo, na salsa de yogur. Ah, E o sabor amargo equilibra doce e salgado, como por exemplo o chocolate amargo que se utiliza en unha o receita. chocolate amargo que todo o mundo pensa que come cando come chocolate negro, pero que non é ese chocolate. O chocolate amargo é o que pon 97% cacao. Ese é o chocolate amargo. Que vai de Ou 100% cacao, que eso non hai quen o coma. Se comes unha onza xa vas cheo de chocolate po día, me parece a mí. E agora imos así con poucos produtos que fan así unha mezcla un pouco así. Mola o nome. Este ano saiu o polvorrezno. El único polvorón con terreno de Soria. Non é coña, existe. Hai un vídeo de Sefi Food que se non o seguide. Pero en serio que existe esta puta bazofia? Sí, hai un vídeo del facendo unha cata de Sefi Food que o pobre pon unha cara de noxo. En directo. O polvorrezno. Además Sí. con doble R. En vez de polvorezno, polvorrezno. Con terreno. O sea, a ver, o envoltorio é boísimo. Sí. No, sí, o naming e o packaging está de E puta para madre. callen que non me saía, exacto. Sí. É boísimo. Logo están agora os típicos turróns que non lle chegas ao turrón de chocolate que aínda lle mete máis aí, Máis veña. azúcar, sí. Máis aí, contundencia. Entón está, por exemplo, Callas de la casa. Natillas con galleta. natillas con galleta María. Praliné de natillas con galleta María. Isto Claro, é que natillas esparramas, en canto o abras, no. E acabase o turrón, xa. cousas que fan. E outro é de galleta Oreo. O sea, xa de por si son Parece unha 12, cocinada xa, sí. con isto xa É que non vos pasa que o chocolate o sea, o turrón de chocolate parece máis turrón de azucre con sabor a cacao? sí, bueno, en xeral É que é todas as brutal, cocinas. é dicir, se unha tableta de chocolate normal e corrente xa leva azucre, eu penso que o turrón de chocolate aínda lle botan máis edulcorantes. Claro. Porque é alucinante o doce que sabe, e que non se traga do doce que sabe. Claro, pero isto pasa para a xente que ten un pouco padal educado e sabe que é o sabor do chocolate, pero para o resto da humanidade que o único que toman é azúcar, pois isto Espera. saberá ben. ¡Viva el vino! Que di aquí Dieguito, ese de Suchar e la casa son moi caros. No, vamos, non nos pagan, ademais. Sí, Non nos pagan. Non deberían se pagar. poden mercar. Espera, eu quería poñer outra cousa. Bueno, hai que decir o número de teléfono outra vez. Vale, o número de teléfono que podedes chamar dende xa é o 676-088-371. 676-088, como los pelochos, pero solo dous, 371. Dos pelochos. 676-088-371. Agardamos as túas chamadas. Podedes dicir o que queirades, preguntar o que queirades. E podedes dicirnos bo Nadal tamén. É dicir, é que non é obligatorio chamar referente ao tema que estamos falando. Exacto. Podes chamar para estorbar.
como a típica peña que chama o pensando en ti, sabes? Que chama a contar a súa movida. Pois vale, Claro, contanos a túa movida aquí en directo. Además, pois sí. estamos debecendo por ver se funciona o tema das chamadas ou non. Claro, eu teño esa dúbida. Entón, a ver se a xente non é tímida e se atreve. Claro, a ver se Sandra o escoita, se só escoito eu, sabedes? É unha cousa que temos aí. Cuidado que el Pusquis, que non puido estar hoxe, que nos prometeu que ia estar e non puido, Pobre. mándanos merda da No, loa. se la robéñas eu directamente, xa lle avisei. En serio? Entón, isto é un fío que ten el Pusquis no Twitter que é de animaladas que el come. Co da dereita, sabes? En plan, pizza con croquetas, anchoas e salchichas. E Cuidado. salchicha. E outro Con en bocadillo de pasta con un seado, isto creo que un seado, non me acordo, de vainilla ou de nata ou algo así. Madre mía, Pusquis, estás vivo aínda. El come estas cousas. Bocadillo con espárragos, ajo, orégano, queso untar e tabasco. Dinos aquí o Dieguito que ao final Carrefour, etcétera, fan os mesmos turróns máis baratos. Sí. Vamos a ver. É certo que as marcas grandes, as marcas coñecidas, grandes, tal, non sei que, cando fan merda en serio. Pero crédeme cando vos digo que se mercades máis barato vai ser máis merda, aínda que vos saiba mellor. É dicir, si as marcas grandes xa o fan barato, as que abaratan o coste fano moito máis barato. É dicir, é moita máis merda. Sí, bueno, ingredientes máis baratos, aceites de peor calidade, etcétera, sí. etcétera. O azúcar Vale. agora subiu bastante, así que Bocadillo con espárragos, allo, ourego, queixo de untar e cuidado. Cuidado, bueno, se hai alguén máis no chat, por fin. Hola, María Levo, moi boa noite. Este sábado teño cea des alumnos de XB, debo ter cuidado con algo. Sí. Podes chamarte en directo, María Levo, xa cho digo dende xa, o 676 088 371. 676 088 371. E falas con nós en directo e dicimosche todo o que queiras saber. De todos modos, tens que ter cuidado cos típicos comentarios de te veo máis gordo ou máis calvo. Eu a iso contesto últimamente, porque iso dimo últimamente moito, porque como estou gordo, dimo, e como non estuve gordo e agora estou gordo, dimo bastante, sobre todo esta xente que non as pensa. E sempre lle digo, ten solución en 5 segundos. E claro, a resposta sempre é no. E digo eu, entonces pa que carallo mo dis? Eu teño espello, joder. E quedanse todos cortados e tal. Bueno, home, que tal, e xa intentan buscar, non? Es como a excusa. E digo eu, no, tranquilo, que non me afecta. Sí, me afecta, pero tranquilo, que non me afecta, non pasa nada, home. Pero ten cuidado a próxima vez que yo digas a alguén. Unha boa resposta. Di aquí o María Levo, eses son os perigos que eu decía. Claro. Son os peores. Pero bueno, sempre podes decir que eres vicepresidente da Codega, que eso parece que non, pero viste moitísimo. Está a xente xa facéndose pasar por nós. Queda genial. En Instagram para posturear estas cousas. Exacto. Bueno, podes chamar ao 676. Vale. A ver podes chamar e entrar en directo. Temos a centralita petadísima agora mesmo. O 676 088 371. Se dixera agora mesmo que sorteamos un iPhone entre todas as chamadas, vamos, chovíannos chamadas aquí de todos lados. Pero non imos sortear un iPhone. Nin sequera imos dar unha caneca, porque se dixera que damos unha caneca xa asumiría eu que estades chamando pola caneca. Entón, non imos dar unha caneca. Imos acabar o ano sin dar máis agasallos. A caneca que teño aquí é do Forestal, que aínda non o vin para lle dar. Pobre. Non chamo, di María Levo, non chamo que non hai confianza. Vaya tela, macho. Vaya tipo. Dai unha colla. Vale, a ver, outro máis del Pusquis. Bocadillo con comino, allo, albóndigas, coles de Bruselas, ovo frito o queixo para untar. Non metí máis cousas porque non entraban.
Pero vexo que abusa bastante do queixo para untar el Puskis, Sí, ¿no? Así, Gústalle, sábelle untable, sabe. sábelle untable. Cuidado, mierda buena aquí. Fabada, salchichón, queixo para untar, que é su top, salmón, tabasco, salsa e anchoas. O sal chégalle. Entre as anchoas e o salchichón, cuidado, Mi madre E querida, o salmón, pero como pode comer todo iso? non sei, pero que O asco. cáter de fabada, cuidado aí, Eso sí, debe ter unhas digestións. Riso María Levo aí, riso María Levo. O Puskis, no, o Puskis ten un estómago de ferro, tío. Ten un estómago como o corazón de Tony Stark, sabes? Mecánico, eso moe todo aí e veña. E dalle, ou 5 como as vacas, eu que sei. Pero iso si, as digestións deben de ser espectaculares. Base de pizza, 4 quesos de CT, non sei que. É celtista, está feito a todo, di María Levo. Curry, sí, é que hoxe había partido ainda por riba. Vale, Curry, base de pizza, 4 queixos, 4 queixos de CT. non sei o que é. Curry, salsa, pimentón ou de la vera, lentellas, lágrimas de polo ao limón, empanadillas de atún e un sajacobo marinado con auga con gas, bicos queimos. Un sajacobo encima da pizza. Ollo aí. Pero este Puskis é un crack, é o chef do imposible. Ollo aí. Como para que te invite a cear, oíste, eu paso. Puskis é o chef do imposible, tío. É impresionante, macho. Cuidado, esto que é postre. Perrito Non con se sabe. Con Puskis non se sabe o que é primeiro plato, segundo plato ou que. Perrito con plátano, mojo picón e outros. Este era o día do... Isto foi o día da Palma, do que pasou ali. Entón era como como en plan homenaxe. homenaxe, exacto. Homenaxe Homenaxe ao da Palma. Hostia, colega. Joder, só con Puskis estamos facendo un programa. En serio, témolo que invitar. Témolo que invitar. Non puido, pero Témolo que invitar a un faladoiro, a Puskis cunha estomatóloga e que converse entre eles. Bien, ¿no? De ácidos ben, ¿no? Dieguito di que nos mandou fotos, pero non sei a donde. Ala, xa vos mandei fotos de comida decente, eu. A donde a mandache? Non sei. Ui. Claro, e mándame whatsapps ao teléfono que non teño conectado ao ordenador. É que de verdade, Dieguito. En vez de chamar, chama. Pensei que chama abajo. Tío, chama. Que me faz? Espera un momento, porque... De verdad. Agora xa o tes. Agora xa tes o teléfono grabado. Claro, chama. Sí, é este, pero que é isto? A saber. Vale, guardar todo, veña. Espera, reenviar. Dalle. Reenviar todo. Sigue con Bueno, pois isto aquí no, porque aquí fixo o vídeo. É unha paella na que lle estaba botando chocolate por encima e a paella leva, entre outras cousas, cherries e un donus. Ou sexa, que aí ven, paella o chocolate. Paella o chocolate. Cun donus. En serio. Bueno, o chocolate, debo dicir. Vale, di Dieguito que si non é ese. Sí, ese é o número de chamar ou de mandar cousas antes do directo. Porque durante o directo non teño enchufado o ordenador, teño enchufado o audio, a mesa de audio, para que entredes en audio e chamades. Pero non podo, agora acabo máis de mandar e teño que abrir o WhatsApp. Bueno, isto vai ser un pouco odisea. Pero iba a dicir eu que o chocolate sí que se usa nos raguts. Hai moita xente que usa non o chocolate, o cacao en pó, desgrasado deste 100%, botanlle unha cullerada ao ragut de ternera. E dis que lle dá un tocazo de cuidado, pero claro, é sen azucre. Claro, o que dixemos antes, é amargo, entón, pois, sempre ben. Ensalada César con pelotazos e sobrasada. Está aí o Fran concentrado. A ver, Dieguito, mira, eu teño aquí as fotos que mandache.
ou chamas para comentalas e entón si as lanzo a directo ou se non as lanzo a directo. Eso aí. Chantaxe emocional. Di que No, sí. é que, a ver, Non hai confianza. Que xente tímida, de verdade. ti Non me despois queixaste que non mandamos nada. Eu como María Levo non hai confianza. Bueno, pois se non tedes confianza xa a teredes. Claro, Eu as fotos teño xa. Cando pois teñes está. confianza chamas. Chamo. Si fas paela en todo o programa, ao final chama e tal, se queres. A ver, ensalada César, Con pelotazos e sobrasada. en serio, hostia, son tazo. Pelotazos e sobrasada, creo que hai queixo por aí. Dinos aquí o Dieguito que lle dá igual se non as poñemos, pero que tamén me dá pena, porque son unhas fotos boas, pero me dá pena poñelas sen saber o que son, sabes? Botarme a Claro, Dieguito, hai adiviñar que comentalas. a ver que é o que hai aí. Estamos, aparte, Aínda estamos encima, en familia. algún plato que eres un lambón, algún plato ten un rollo a medio comer. Eu estou vendo. Logo a mí non me invitan nin a café. Ai, que home. Que manda narices. Pero foi todo no mesmo sitio, pero ainda eres tragón. A ver, hai que darlle contexto, Dieguito. Claro, é que é certo. Por iso tes que chamar para darlle contexto. No, por aquí, eu doulle contexto por aquí. Non vale comentar por aquí porque o chat vai un pouquiño lento. Tes que chamar en directo, vámolas vendo. Son días diferentes. Sí, pero é o mesmo sitio, ti eres un lambón. Gustouche. Que se é de Vigo, comenta, que igual interesa. Que isto? A onde imos agora? Ahora imos a combinación de alimentos que parecen raras, pero que van ben. Vale. Por Veña, exemplo, figos con xamón. Pódeme entrar, sí. Aínda que a mí non me gustan os figos pasos, A min tampouco. Non son nada de figo paso, E o figo solo ou con queixo fresco. O figo non me cae ben. Chocolate con espárragos. En serio? Sí. Nunca o diría. María Levo di que aquí hasta ahora non se dan as condicións óptimas. Igual está acompañado. Manda narices. Pois que chame o cativo. Dieguito, non se escopión. Sandía que Eu tamén mon se dan as condicións óptimas para chamar agora. Vale, pois cando se dean, vos chamade. O resto de xente que está, que somos aquí máis xente que Dieguito e María Levo, sentidevos libres de comentar, non estábamos enfadados de bromita, Isto non era en serio. Agora non vai a ser que tampouco nin Era de comenten. coñita, claro. Podedes chamar ao 676-088-371 e sinxelamente desexarnos o bo Nadal. Non tedes por que contar nada máis. Exacto, dicir bo Nadal e colgar. Dicir nome, non imos preguntar como vos chamades nin nada. Hola, lobeirista. Hola, son Libra. Hola, Libra. Claro, podes decir son Libra, son Saxitario, etcétera, etcétera. Son Sandía. O Caurel 32, etcétera. E desexarnos un bo Nadal a Sandra e a min, e mesmo se sodes membros da Lobeira Today, podedes chamar tamén, os do holding podedes chamar tamén. Que di Dieguito que xa nos viu en outra canle? Hai moito... A ver. Eu tamén... Vale, a ver que nos di aquí. Hai moito bot suelto por aí. Se xa os vin noutra canle. Vale, os que están no directo, non? Pero bueno. Pero se hai moito bot, pois joder, os que non sodes bot, chamade. Sandía e queixo feta poden maridar ben, ¿no? Sí, a min este dice, este hai que probar. Este leva má vida a min agora para Nadal, O que? Ollo poñer a meu pai en vez de os langostinos, a ver que me di. Que grazas. Que chachi. Bacon rebozado de chocolate. A ver, o chocolate e o porco, a piña e o porco, estas cousas, sabes? Marida moi ben polo... Pero é que o chocolate e o bacon, tío, que o bacon sabe bon só. Non hai que botarlle nada. É máis, os americanos estes que fan a raunchy o rollo raunchy a merda en pó que lle botan aí, sabes? A chocoporo non.
Di, Galega Cabreada, dinos, chocopor ou non? Ah, chocoporro. Vale, xa o pillei. Chocoporco, vale, chocoporco. Chocoporro. Chocoporco non. No, a min chocoporco non me mola a Galega Cabreada. Chocoporro. Recordarte, Galega Cabreada, que podes chamar ao 676-088-371 desexarnos bo Nadal e contarnos un conto de algunha mesturanza destas que fixeras ti, por exemplo. Podes chamar para contar as vosas mesturanzas, desto pois eu unha vez fixen, imagínate que tolemia, eu fixen un bocata de aceite de oliva con pimentón e sal. Con sabor a para que tuvera sabor a polvo á feira. Eu ese fixen, non é? Debo dicirlo. Pero, a ver, Mazmalcav, chego tarde, estades a falar de Balseiro, é balseiro. Sí, podes chamar para contarnos a túa ao 676-088-371. De verdade, vou poñer un banner porque xa estou... Pon un banner, pero ou dino máis despacio, a ver, en plan azafato. Veña, crear un banner. Atrévete a chamar, vou poñer atrévete A a chamar. chamar. Balseiro, estamos falando de xente que mestura cousas raras á hora de comer. Entón, nada, que se queredes chamar... Pasamos unhas cantas, dille aí ao Balseiro que pasamos unhas cantas de pusquis memorables, é dicir, algunhas mezclas de estilo de pizza de croquetas, por exemplo. Ou bocadillo de fabada con sardinillas e salmón. A ver, 67608... Espera, que estou poñendo. Contanos un conto. Vale. Se desplaza, agregar banner. Diga Galega Cabreada. Aí o tedes. Vale? Xa non digo máis. Atrévete a chamar e contanos un conto. O mesmo se chamades moitos, se chamades moitas persoas, o mesmo, sorteamos algo. O mesmo. Pon aí o comentario de Galega Cabreada. Veña, Galega Cabreada, que nos di? Dixeron hai un par de semanas que a crema de verduras vaille ben o queixo relado. Eso é certo. Non provedes con grana padano, pero o emmental sí que presta. Bueno, o grana padano, se a crema de verduras está quentiña, está no lume cando lle botas, tanto a... Eu boto a veces para darlle brillo, así tal, un pouquiño de manteiga, sabes, de mantequilla, manteiga refinada, e ralolle un pouquiño de galmesano, que é o galego, que é como o parmesano, pero é galego. Ah, non o coñecía. A historia das cremas de verdura que se o topas de prato único faltalle proteína. Entón, se lle botas ovo cocido ou queixo, pois un pouco esa estaría. Dinos aquí que a tortilla de croquetas é un proxecto de I+D que teño... Eu vingo de que a xente que fai tortilla de pataca con patatillas, patatas de bolsa para o resto... Sí, podes fazer, mesmo con Doritos. Ostras. Sí, o único que os tes que deixar no ovo moito tempo para que non quede dura, sabes, para que se empape. Pero fora diso, sí, é perfectamente viable. O que pasa que, claro, tes que gastar patacas. Sabes, o mellor cun paquete de patacas faz unha tortilla de 2, 3 ovos ou máis. Mazás con pementa. Dios, pois eso sí que nunca probei. Con canela, sí. Con canela, sí, claro. Con canela, sí. De feito, o mitiquérrimo, cando os meus sogros tiñan o forno de pan, o mitiquérrimo, a mítica merenda despois de unha tarde inteira de venres facendo empanadas, era poñer unhas mazás, quitarlles o carozo, nese lugar meterlles unha cana de canela e metelas ao forno. Unha cana de canela e unha cullerada de azucre. Bueno, ou viño. O viño non, porque se esparrama. Porque se quitas todo inteiro ata o fondo... Ah, bueno, iso sí. Se quitas todo. Pero quedaban tremendas, A canela e a mazá maridan moi ben. E ollo, mazá e pera con viño tinto, sabes, cocidas en viño tinto, cuidado tamén. Bueno, non é para todos os públicos, No, pero a pera o viño non leva alcohol, é dicir, ao final é, sabes? Bueno. Isto nunca probei, Crema de cacahuete e cebola. Eu paso. Eu a crema de cacahuete, sí. A crema de cacahuete proveina con chocolate.
Bueno, xa hai pasarse. Nunha rebanda de pan, crema de cacahuete, e noutra rebanda de pan, unha pasta que facía eu con abelás, cacao, leite, sen azucre. Botáballe 3 dátiles ou 4 dátiles, unha cousa así. Aí, potente. Dáballe a todo e antes Só de ir, tocando a bomba. isto pola mañá, de almorzo, antes de saír coa bici, ao mellor 3 ou 4 horas. Bueno, sí. Macho, iba na llama. Ibas nas llamas, sí. Iba na Eso sí. Unha rebanda con iso e outra rebanda con chocolate dese, con crema de abelá desa. Dios, como estaba iso. Bueno, contade por aí no chat que cousas gostades de mezclar. Ou chamade, Chamade, pero bueno, como sabes o que sodes tímidos, pois xa o don por perdido. Ves, Sardinillas, Sandra xa tirou a toalla. Eu non vou a tirar a toalla, vou seguir dicindo, por favor, chamade, home, facédenos un favor, facédenos un pouquiño felices hoxe, que é o último programa do Nadal, o último programa do ano. Ata despois do 8 de xaneiro non volvemos a emitir, e a ver se emitimos co disgusto que levamos hoxe xa. disgustazo. Entendes? Corazón rompido. Chamade. Chamade. Non chores, Fran. A xente... Que máis temos aquí? Sardinillas, mazá, aguacate, crema de cacahuete, leituga. Mírame a cara. Horrible. Voume poñer en grande, para que vexades a miña cara nos 4K que tedes na casa. Hombre, sardinillas con aguacate. Noxo. É que de verdade, é que moito, non, eu sardinillas, as xouviñas estas de lata. O único co que as podo comer, e sei que vou comer sardinillas como 10 horas, máis ou menos, é con cebola. O típico bocata. A ti nunca cho fixeron de nena? No. A min de neno facíame miña mãe moitas veces, collía, non sabía que facer, pum, pa, abría unha lata de sardinillas e mandaba como 7, 8 sardiniñas aí. Picaba media cebola, ala, veña, pum, a comer sardinillas. Sí, e galega cabreada. Eu facía nocilla caseira, sí. A veces botáballe leite e outras veces non. Pódese facer con cacao. O que pasa é que é mellor ter unha procesadora. Eu tiña unha licuadora. E a licuadora non acababa de... Tiña que botar leite. A licuadora tiña que botar leite. Quedabache crunchy. Bueno, hai a xente que lle gusta. Non é que quedara crunchy, que moitas veces quedaba como no aire, collía moita temperatura e non acababa de facela ben. Tiñas que parar, empuxar cunha espátula, volver a darlle, parar, ou botarlle un vaso de leite. Entón, se tes unha procesadora, faise moi fácil. Faise moi fácil porque son 200 gramos de abelás, eu botáballe unha cullerada de cacao en pó e que máis lle botaba? Cacao, avellanas e leite. Eso, sí, leite. E os dátiles. Dátiles mellol destes. Botáballe 3 ou 4. Aí potente. Sardinillas, esas as picantes en pan de centeo, que rico, pois sí. A parte o bo das sardinillas é que como comes as espiñas, pois aí está. Eu non como as picantes. As picantes non me saben. Bueno, pa gusto. Hamburguesa de bolacha. Hamburlacha. Este é de Busquis ou non? Espera. Ai, hamburguesa de un pouco raro. Perdón, souviña. Galega cabreada. O alcriques tamén valen. Alcriques non son sardines, non son xouviñas. Tamén valen. Alcriques que son? Vamos a ver. A ver, galega cabreada. Alcriques é o que vende Mercadona, que lle chama... Espera, Mercadona. Alcriques é o que vende Mercadona, que lle chama os boqueróns. Penso, Esos son alcriques. Boqueróns son alcriques. Ou boquerón ou as o que lle botou antes Pusquis a un bocata, o que vende Cantabria, joder. Esos son alcriques. Eso.
Pois, imos ás preguntas que eu recibín, que foron poucas, pero bueno, algo recibín. Bueno, algo é algo, muller. Algo, Aquí xa que aquí estamos aquí acabando, ninguén chama. tranqui, aquí segue sen chamar ninguén. Podes chamar por Anchoas, WhatsApp tamén, por anchoas, Telegram. podes chamar, chamade. Sí, creo que as anchoas son alcriques, ou as anchoas ou os boqueróns, non estou seguro. Eu non sei se son o mesmo ou non. Son terrible para os nomes das cousas en Sí, a mí galego. tamén me pasa según por onde. Vouno buscar mentras ti dis as preguntas. Ben, o primer comentario foi: o meu mozo é nivel pro en facer mesturas que a min me dan un noso tremendo. Caqui con salsa de soia, bocata de chocolate con queixo, brócoli con maionesa. Tamén lle gusta facer o típico porridge doce, trituralo e comelo cun ovo frito por riba. Para o resto é medio normal e hai que querelo así. Está moi ben. A ver, alcrique. Alcrique. Pois non, pon paparda del Atlántico. No di galego. Pois nada, son alcriques. Peixe teleósteo da familia dos escomberesócidos. Escombro. É unha especie epipeláxica, é que de verdade, é que lees o dicionario e danche ganas de mirar 10 ou 15 termos máis. Que forma Sí. grandes bancos en alta mar e que se alimenta de zooplancto e larvas de peixes. Moi ben. Moi bien. Carapaparda. Carapaparda. Chamaba aquel. Alcrique es carapaparda. Carapaparda. Sí, Eso do porridge dá para un programa, Sandra. dá. Pero que era? O porridge ese, que era? O porridge, como que? Sabes de sobra o que é. Aquí esta pero muller que era? O que dixeche, que era o que dixeche? tamén lle gusta Vale. que Esa, tiven un anchoas. comentario, anchoas alcriques. Tiven un comentario que di que o seu mozo lle gusta o típico porridge doce, trituralo e comelo cun ovo frito por riba. Eu 12 non, pero mellor un porridge cun ovo frito entra, É que eu o ovo exploteino moito en Holanda, Xa. Eu en Holanda facía o ovo á plancha, volta e volta, con pimentón. Fíxeno escalfado e encima dun rollo de como de cornflakes, pero, sabes, e fixen cousas moi tolas, Eu Moi tolas co ovo poché, esas cousas. Sí, Ben, pois aquí esta ten que aguantar o do mozo. Bueno, grazas a Galega cabreada por non cabrearse tanto con nós e dicirnos, sí, vale, anchoas, ves, eu sabía que eran ou boqueróns ou anchoas. Anchoas son alcriques. Vale. Os vosos comentarios, veña, outro comentario, dalle. Lo más raro que comí en mi vida fue el balut y flipé. ¿Lo probaste? ¿Qué opinas? Ven. Se sodes sensibles, no miredes. Porque mi madriña. As persoas sensibles, quitade, vale, este ovo medio xerminado, non? É un embrión de ovo fecundado en desenvolvemento que se coce ou se coce ao vapor e se come da casca. Véndese habitualmente como comida na rúa, sobre todo en Filipinas, Camboya e Vietnam. O termo provén da lingua filipina. Porque para que vamos a agardar que seña un polo, non? E comer un polo. Non, xa comemos o embrión. Sí, non é que puxeche a imaxe así pequeniña, sabes? Bueno, había máis buscando, pero que... Dame un pouco para atrás, pero que tamén me dá para atrás esta sopa que fan eles os chinos coas pezuñas do polo, sabes? É que non o soporto iso. Estas movidas son moi culturais, por iso non é o mesmo alimentarse que nutrirse. Todos nos nutrimos a través dos alimentos, pero non nos alimentamos igual. Eu, por exemplo, coñecín a unha parella colombiana que lle daba moito noso que coméramos polvo. Dieguito, chama ao 676088371 que queremos escoitar as arcadas. Bueno, se por iso non chames. Non chamedes, hasta. Vou me enfadar eu tamén. Capullos.
E díxome acuarios para gastroenterite. Entón, non entendín se era que si pedía recomendación ou se era que a cousa máis rara que tomou foi acuarios para gastroenterite. Vos que credes? Imos facer unha enquisa así rápida no chat. Vos que credes? O Aquarius é bon para gastroenterite ou o Aquarius é unha puta bazofia azucarada para gastroenterite? É bon ou é malo? Veña, dádelle. Bon, Dádelle. malo, bon, malo. Dieguito, ti non vales que non chamas. Se non chamade e contádenolo. Pois eu penso que é unha merda, Fran. Perfecto, moi ben, grazas por chamar. Balseiro, ti non vales, que ti eres xa alumno, pero Claro, Balseiro está dende o primeiro programa. Xa fixo, está no avanzado, dietista está no no avanzado porque xa me coñece. Di Dieguito que o coello aquí cómese en outros lados que non o come nin Dios. Entón, A ver, onde está? Aquí, vale. E cómese, en outros lados non. Claro, sí, sí. bueno, como tantas na outras España cousas. tamén tomamos o leite UHT e no resto de Europa toman o leite pasteurizado. En Galicia non lle fales á xente de comer caracois. Ah, sí. En Andalucía flipanlles. Pero aparte pola rúa, como pipas, paran ali no parque e pois a comer caracol. Depende que caracol, pero sí, hai caracois que che os poñen de tapa nos bares, joder, Sí, poñen un vasiño de caracois. Un Eu acordo en Jaén que burucho de caracol. No, en Cádiz, Doro, eu paso. Que nosiño. Pero bueno, E en As Palmas de Gran Canaria coméraos con mojo. picón. Caracois con mojo. Que ricos. E papas arrugás. Papas algunhas, sí. Que rico. E canto sal e canto todo. Chourizo con nocilla, un clásico. Este é un clásico que varia xente polo Twitter e por aí díxope que, bueno, pois nun momento dado cómese tampouco dá tanto noso. Di aquí, Dieguito, que están aos nivel pro, pero serías máis pro se chamara. Se chamaras. En Vigo, dinos aquí, en Vigo, cerca do aeroporto, hai un sitio ben bo donde poñen caracois. Pero di nomes. El bosque, no, el bosque No, non que coñezo. sitio? En Vigo, Que sitio? cerca do aeroporto. É que cerca do aeroporto é cerca de onde vive a miña fillada. A ver se eu vou ter ali ao lado. E podo ir coa miña fillada para caracois. Mais ou menos, sí. A min sábenme, Por ali está. Bueno, pois di nome, Balseiro. Di nome. Eso é como comer caramuxos. Sí, que basicamente comer caracois, é que non estou falando de caracois grandes, estou falando de caracoliños así pequenos, destes. tipo mincha, sabes? É como comer unha mincha, realmente. Bueno, pois chorizo con nocilla, Sí. non sei se algunha vez o comechedes. Eu ata creo que igual algún día, É un doce salado, sí. É un doce salado mítico. Algo que, bueno, entra ben, tampouco pasa nada. Non sei se coñecedes a Robin Food. Acordades vos, xa está, esta é a última, non? Xa está. Xa acabamos. Acabamos. Non me Oído bello, vale. Eido Bello, vale. Eido Bello, onde poñen caracois en Vigo, vale. Pois hei de mirar. Sí, pero non te confundas, que hai outro que se chama Non, igual. se está cerca do aeroporto, o outro tamén está cerca do aeroporto. Non, o outro está en San Vicente, de Trasmaño. Vamos a ver, eu non fixen mezclas, di aquí Dieguito, mezclas raras desas, son moi normal ca comida, ca cómoda, vale? Que cómoda son eu que estou sentada. Estou cómoda. Debo dicir, coñecedes a Robin Food? A Luis de Jorge? No, Luis de Jorge no. Sí, Luis de Jorge. Luis de Jorge e Eizabarrena ou unha cousa así. Un tipo que tiña un programa en Euskal Televista que todos os venres facía as guarrindongadas. Vale? E a peña mandáballe, pero auténticas barbaridades. É dicir, pois yo hago un bocata de galletas chiquilín con sardinillas e o tipo facíao, pero facía... Non digas sardinillas que en galega cabradas e cabras. Xouviñas, é verdad. Pero estaba dicindo o rollo en castelán. Pois yo hago un bocata de sardinillas con galletas chiquilín, tal non sei que, porque era un programa da ETV. E o tipo facío, pero en plan gourmet, sabes? Pan do bon, sardiñas das boas, sabes? É dicir, flipabas, ti. O sea, montabas aí un rollo e despois probábao. E en función de como fora decía, pues esto está bueno, ou pues
menuda mierda. E acababa o programa así, o tipo, sabes, un programa de cociña na ETV, imaginade vos aí os programas de Está che bo ou algo disso, rematando cunha barbaridade así. Facendo, eu que sei, polvo con queixo de untar e albóndigas, por exemplo. Sabes, o Puskin mandando todos os días unha receita ao programa, a ver se lle Eu poñen. creo que hai xente que o tomaría mal, xa a nivel persoal. Di a galega cabreada bazofia, di, polo de chourizo con nocilla, pode ser? Que aquí mellor os caramuxos, di. Vale, a Diguito sónalle. Aquí mellor os caramuxos, claro, sí. Os que teñen Ribeira cerca, sí, pero o de Ourense fálalle ti dos caramuxos. Onde vai? No, onde se come mellor polvo, non? Tiños que subía con Iván Llarza, sí, sí. A ver, o tipo tiña moi bons programas. Aí aprendín eu a facer o ketchup, por exemplo. O ketchup feito na casa, que é moi Pois, doado de facer e non leva tantos azúcares nin tanta merda. O tipo ten algunha receita moi boa, moi boa. O que pasa que o fulano tiña un problema co aceite, tiña un problema coas grasas, é dicir, a ver, só hai que velo, estaba grande, despois xa se puxo, foi cando se puxo a plan e tal, empezou a baixar e tal, pero o tipo íbase llama moito co sal, moito co aceite, pero é un moi bon cociñeiro, tipo, hai que dicilo. A voltas co prato que se leva agora. A voltas co prato. Que é un programa novo? É que eu non vexo a galega. É que eu estou en Madrid, compañeiros e compañeiras. É que, pero podes velo online, eu o ves online. Oye, de verdad que vamos rematar o ano sen probar a ferramenta das chamadas, en serio. 2 programas dicindo que a xente chame, ese é o poder de convocatoria cheirento e coirento que temos na Lobeira Today. Non nos queren, Fran. Eu acepto. Mira, ves, Galega Cabreada sí que o coñece, Robin Food, claro, é que era un moi bon programa de cociña, o tipo además ten unhas olas que son preciosas, que son as Le Creuset, estas de ferro colado, moi bonitas, moi caras tamén, pero, vamos, eu pido algunha de vez en cando por Nadal, cando non pido cousas electrónicas que enchufarlle aos directos para poder atender chamadas en directo que despois ninguén fai. Non quero que se note máis. Que estás doído. Dieguito. Eu o programa este da Telegaita pola tarde sí que o vin algunha vez, De feito, vixen algún comentario de que falta aí unha dietista facendo a puntilla, pero bueno, non me dan contratado. Que se vai facer? Claro, son uns cheirentos. Mm. Vale, xa probamos 24 horas e que me doe a cabeza. Pois moi mal. Vou ter que chamar eu. Manxeiro di que está bébedo porque gosta da cervexa pero a cervexa de verdade. Cal é o teléfono da hora? Vamos chamar o teléfono da hora. Como da hora? Non había un teléfono onde chamabas antigamente? Ah, sí, dicían xa agora. Que dicía ahora? Pois non sei se sigue existindo. Está buscando, Fran. Teño teclado. Estou Pois un a pouco... ver, que teño que ir a cear, que aínda non sei. Isto quitoume un pouco a fame, todo hai que dicirlo. Vas cear menos hoxe. O do balut este... Dios, é que sí, e sen embargo, mira, o mesmo noxo lles debe de dar a eles vernos comer un cochinillo, o mellor. Claro, sí. A ver, a min dábame repelús, pero un día vin nunha festa en Baiona, a festa de Baiona esta típica, non me sei o nome. Había un destes ao espeto, estaba rico. Home, a min sábeme, eu provei nunha saída que fixen cos da moto e tal, fixeron hai un sitio arriba de Pontedeume, en Campolongo, indo cara ás Fragas xa do Eume, hai un sitio que fan moi ben, polo menos facíano moi ben, o chinico este pequeno, e cortaban co prato e todo moi ritual e moi tal, estaba moi bon, jolín. O que pasa que si que che dá un pouco de cousa velo tan piquiniño ali, diste, joder, pobriño. Sabes, dache pena, diste, o grande non me dá pena, sabes? O secreto que é grande como isto non me dá pena, pero isto parece que, non sei. O Dieguito di que xa non existe. Tampouco chama, pero... Vaya, xa non existe o servicio de hora. Pois non sei.
Que ninguén o utilizaba. Non sei a quen podemos chamar. Bueno, pois nada, a ninguén. Vámonos a cear. Pois Deixamos nada, esta xente pois xa. decirvos que perdistes un iPhone, porque tiña un iPhone aquí para sortear. Ou dous. Ou 2, quen sabe. Como non chamades, non saberedes nunca se había algo de sorteo ou non. Bueno, dicirvos que este ano a min moloume moito, a min personalmente, aínda que este final de ano sí que é certo que se ralentizou todo un pouco, os programas foron cada máis tempo, aínda non houbo conversas, aínda non voltamos á nova tempada das conversas, voltarán, coido que voltarán despois do Nadal, facendo un análise rápido, non vou tardar moito que tes que ir cear. Dalle. Entón, digo, é que non teño nada preparado, pero dicirvos que fixemos unha inversión de tempo e unha inversión de cartos para seguir facendo isto cada vez un pouquiño mellor. Coido que o conseguimos, que cada vez foi un pouquiño mellor, un pouquiño máis ameno. Hai xente castelanfalante véndonos en directo, aínda que non poñan nada. Mesmo temos mellores medios que nos permiten facer estupideces do estilo este ou deste estilo, que nos aplauda a xente que nos mandou vídeos e chamadas. Dinos aquí Malcam que chama a Telepizza e pídelle unha de chourizo e nocilla. Eso non. Hostia, Telepizza teñen esta de nocilla que debe estar asqueroso. Non me mola a min. Vale, mira, ves, Dieguito, por eso non chamou. Sí, xa, polo carallo. O caso, decirvos que tentaremos que isto continúe, que continúe a mellor. Non sei se vos destes conta, pero o luns de TEA da semana pasada, dai 2 semanas, adiouse. Non sei se vos destes conta, non sei, porque ninguén preguntou, tampouco. Sabes, aquí facemos as cousas e como as facemos así, a salto de mata todo, ninguén ten constancia de que vai pasar nada ata que pasa. Entón, dicirvos que se adiou por uns temas persoais e que voltará en xaneiro, imos facer na Costa de Xaneiro o programa que tiñamos previsto para decembro, que era sobre maxia de sangue. Entón, a ver si con maxia de sangue damos saído ben da Costa de Xaneiro. Di Dieguito que sí, a min faltoume. No, Dieguito, non intentes agora caer ben. No. Está doído, Fran está doído. No, eu xa me vou para casa, mira, vou poñer un villancico menos. No coche. Non digas villancico que anda por aí a galega cabreada. Unha panxoliña. Villancico vale, Perdón, vale. Villancico ou panxoliña. Digo, vou poñer unha panxoliña menos no coche, polo doído que vou hoxe, por non meter chamado ninguén. Mi burrito sabanero. Dios, de verdad, odio esa canción, macho. A mí me encanta. Bueno, agardamos, penso que Sandra se une a isto, agardo que as festas vayan moi ben para todas e todos vos, que non apañedes ningún catarro como que teño eu, como que levo arrastrando esta semana e media que estou por aquí por Merdi. Eu máis que de maxia de sangue son de filloas. Podemos facer un programa de eso. Sí, de filloas. Mira, non puxen as filloas, pero filloas de sangue, carai. Filloas de sangue non se comen en todos lados, pero curiosamente en Limburgo sí que as facían. En Limburgo, en Países Baixos, facían rollos coa sangue do porco. Os virus de Merdi. Ai, que recordo. Os virus Gamergui. A ver se para 2024 vou darte outra visita. A ver. O 2024 xa foi alá, 2024. 2024. Sí, home, ti chama. E cando veñas por aquí, pasado o día 7, eu veño para Merdi. E despois, rutina de sempre, é dicir, por semana en Merdi, fin de semana na Lobeira. Dieguito vai en febreiro. Traime un bocata de calamares. A ver si, Dieguito, si ves a Madrid, tamén che digo unha cousa, a ver si daquela podes chamar ou algo, sabes?
tampouco, sabes? Tes tempo para pensar. Daqui a febreiro ao mellor colles confianza, e podes chamar, como ti vexas, Si non queres chamar, ti non chames e que te tanguen en calquera lado. Vas ao Museo do Xamón ou por aí que te tanguen por comer calquera cousa, sabes? Se me chamas ao mellor levote a un sitio chulo a comer ou algo, non sei, Sí. non sei, pero Eu dou fe que Fran le vache a solo comer quero ser bocatas. vuestro amigo. Yo Le solo vache a quiero ser comer bocatas de calamares. No, bueno, iso, pasade unhas moi felices festas, ti tamén, Sandra. Non comades moitos polvoróns, comede froita, como di aquí a dietista, non sei dietista. Eu, de feito, Comede en canto froita. toque a lobeira, vou comezar a coller a bici, de novo, voume dar o biciclismo de novo, porque xa está ben. Isto partiu, xa non vai ben. Entón, como partiu, pois, vou comezar coa bicicleta outra vez. E nada máis. Eu non teño nada máis que dicir. Ti tes algo máis que dicir, Sandra? De que facemos o seguinte programa? Xa sabes, ni idea. Podémolo titular, escoita, podémolo titular A Costa de Xaneiro Costa. ou Costa en Xaneiro. En Xaneiro. Costa en Xaneiro, sabes? En plan, costa poñerse a facer deporte, costa poñerse a comer ben de novo. Costa. Sí, Costa. E os perigos de compensar. É tempada alta da dietista, cuidado. A ver Os se pode vir. perigos de... Ou non, Vas de un parrón. Un atraganto cun polvorón, nunca se sabe. Os perigos de que? Ibas decir? Os perigos de compensar e de ter esas épocas de, bueno, en xaneiro poñome a dieta, en xaneiro empezo no xinasio, en xaneiro non sei que. Non está ben. Como Por digo eso a digo, Giro, a partir do 2, exacto, a partir do 2 de xaneiro todos os ciclistas e runners van por aí Claro, eu en canto toca a lobeira, que me vou pola vía das bicis aquí en Vigo, van todos correndo. Eu o sábado pola mañá, además, teño moita sorte porque por debaixo da miña casa pasa unha comarcal, destas, unha C destas, unha da Coruña, vale? Unha carretera comarcal que une Valdoviño con San Sadurniño. E asfaltaron un pedazo de 3 kilómetros e pico. Vale, 3 kilómetros e pico, con unha baixadica e unha subidica no medio, e o resto é todo chan. Entón, o rollo que están aglomerado do bon, sabes? Non salta a bici ni nada. Entón, son 3 de ida, 3 de volta, porque eu estou nun extremo, casi. Entón, son 6 cada volta que dea, non? Aproveita. Hago 3 voltas, son 18 kilometriños xa. 4 voltas, 24 kilometriños. E aparte se pincho, volvo a pé a casa, que me leva, como moito leva 20-30 minutos, sabes, a pé. Tampouco é... Pois queda dito aquí, A ver a volta, cantas voltas deches? Veña, vou nas contar. Dieguito Capullo. Que di? Nada, imos cear. Veña, ala. Para facer exercicio en Vigo. Sí. Bueno, o dito, moitísimas grazas por pasar. Imos ver, a ver se hai alguén para facerlle unha raíz. A ver. Deixa facer. Temos aí vai, podemos meter unha raíz aí vai. Vai lle dar o mismo. Total. Veña, vamos a meter aí. Non se pode. Vale, perfecto. Pois venga, non deixa meterlle raíz. Pois nada, vémonos noutra. Moi felices festas. Boa entrada no ano 2024. A Fran da Lobeira xa non ides ver máis ata o ano que ven, se Dios quer. E, como digo sempre, vémonos noutra e apertas. Non te queixes, vou estar lá. Non te deixes, vou Veña a comer, que non hai máis nada. eu vou estar lá.